Que tal? Boas tardes. Susto en Bueu esta mañá un incendio causado presumiblemente por unha candea obrigou a desaloxar un edificio. 4 persoas precisaron asistencia hospitalaria, entre elas unha menor de idade e un axente da Garda Civil que participou no desaloxo. Ás 8 da mañá quedou extinguido, non houbo que lamentar danos estruturais no inmoble. Chamaronme ás 10:30 da mañá de que viñera porque había un incendio no piso de abaixo do noso. Non sei moito máis, as persoas que estaban aí parece ser que están algunha ingresada no piso de abaixo e arriba o que hai era moito fume sobre todo. Neste día de Todos os Santos, os cemiterios xa amosan a súa cara máis fermosa ornamentados coas flores coas que rendemos tributo aos seres queridos que xa non están. Moita xente aproveitou o respiro que deu a chuvia esta mañá para visitar os camposantos e arreglar sepulturas e nichos. Outras moitas persoas xo fixeran nos días previos. De momento hai bastante xente. Ayer, como estuvo chovendo, a xente máis ben virá hoxe, porque hoxe está máis mellor día. E hoxe é un día especial para os difuntos. Ven toda a familia, se veñen, bueno, xa se ve que bonito está o cementerio. É un día especial. E a outra imaxe do día está en Monterroso. Ali celébrase a coñecida como a Feira das Feiras, a de Santos, que é ademais unha das máis antigas de Galicia, con máis de 200 anos de historia. Este ano reforzouse a presenza de postos de artesanía e de produtos locais. Non obstante, non houbo feira de gando, suspendida por mor da dermatose nodular contagiosa. Aínda así, esta cita leva congregando dende primeira hora milleiros de visitantes. Pois chourizos, queixo, un pouco de mel, hai que facer un pouco de acopio para o inverno. Isto é desbordante, vamos. Isto é, bueno, moitísima xente. E vexo que todo é produto daqui, produto gallego. Xa lle lo contábamos en titulares, 4 persoas, unha delas un menor, tiveron que ser trasladadas a centros hospitalarios despois de quedar afectadas por un incendio urbano que se produciu en Bueu a primeira hora da mañá deste sábado. Xoan Pereira. Si, susto moi grande o que levaron os veciños deste edificio cando pouco despois das 6:30 desta mañá viron como as lapas devoraban o primeiro piso. Nel estaban nese intre unha parella e unha nena que polo seu propio pé lograron sair da vivenda. Os 3 membros desta familia, máis un axente da Garda Civil que participou no operativo, tiveron que ser trasladados ao hospital con síntomas de intoxicación por fume. Os adultos xa foron dados de alta, mentres que a menor segue en observación no hospital, pero o seu estado en principio non reviste gravidade. O incendio obrigou a desaloxar todo o edificio na extinción do lume que todo apunta que se orixinou por unha candea. Interviron os bombeiros do Parque do Porriño, porque o do Morrazo estaba pechado. Tardaron 40 minutos en chegar, o que motivou que as lapas acadaran unha maior dimensión. O piso afectado quedou totalmente calcinado. Ventilouse ao romper as ventáns e, bueno, fixo que tivese unha evolución pois aínda máis rápida. O piso quedou totalmente devastado por acción das chamas e do fume, neste caso moi caliente. Min chamaronme ás 10:30 da mañá de que viñera porque había un incendio no piso de abaixo do noso. Non sei moito máis, as persoas que estaban aí parece ser que están algunha ingresada no piso de abaixo e arriba o que hai era moito fume sobre todo. Ter todos moito cuidado, que estas cousas poden pasar a calqueira e que isto é unha desgracia, non? E que, bueno, o primeiro, que gracias a Dios non hai que lamentar a perda de vida, non houbo víctimas ou daños materiais simplemente. En Ourense, unha muller precisou asistencia sanitaria esta mañá tamén por un incendio na súa vivenda, no barrio de Vista Fermosa. O lume comezou na campa extractora e estendeuse aos mobles da cociña. Os bombeiros tardaron menos dunha hora en sufocar as lapas e non foi preciso evacuar a veciñanza, pero a dona da vivenda sufriu queimaduras nas mans ao intentar apagar o lume polos seus propios medios antes de que chegaran os bombeiros.
No Concello de Mazaricos levan días sufrindo cortes na suministración eléctrica. A veciñanza denuncia que as interrupcións son breves e constantes ata 40 nun só día, o que xa provocou estragos en varias vivendas. Os cortes tamén están afectando a actividade das explotacións gandeiras do Concello. Os cortes de luz xa provocaron estragos en varias vivendas de distintos lugares do Concello de Mazaricos. É o caso de Argueirón e de San Cristóbal de Corzón, segundo denunciaban esta mañá dous dos veciños afectados. Levamos 4 días aí con apagóns, vai e ben, e sabes que os electrodomésticos jodanse. Eu casualmente tuve un quilómetro por culpa da que se me trancou. Seguido, máis de media hora ali, sende a pá. E nos queimounos varias cousas tamén na casa. Que vos queimou? O ordenador, a impresora, un congelador. E o seguro fai sacar unha vez, non dúas. Os cortes na suministración eléctrica tamén están alterando a actividade das explotacións gandeiras do Concello. No momento en que che queda luz, pois desprogramase todo. Mas os que teñen generadores, pois teñen generadores, pero os que non o teñen, quedan colgados. Os animales hai que muxilos. Os animales hai que dar de comer. Para todo eso fai falta corriente. Para todo. Entre as afectadas está a granxa Sat Busto Corzón, unha das máis grandes de Galicia. Segundo confirmou esta mañá un dos seus propietarios, non descarta demandar por danos e prexuízos á empresa distribuidora, Unión Fenosa Distribución. Os afectados xa puxeron o problema en coñecemento do Concello, que atribúe os cortes ao mantemento deficiente da rede eléctrica. Detiveron 22 persoas por vender ilegalmente medicamentos na internet. As detencións leváronse a cabo en 8 capitais españolas, entre elas a Coruña. O grupo delitivo falsificaba receitas médicas para adquirir medicamentos e posteriormente mesturábanos con drogas. Un único médico era o encargado de estender as receitas electrónicas na súa consulta privada. A policía bautiza a operación contra o cártel da droga como Operación Grecofar. Comezou cando se incautou gran cantidade de medicamentos psicotrópicos nunha empresa de paquetería de Benavente. Rexistrouse un accidente de tráfico ben aparatoso en Redondela. 2 persoas resultaron feridas ao colidir 2 vehículos na Nacional 555, a altura da parroquia de Santo Estevo de Negros. Un dos coches implicados foi un vehículo pros que non se precisa carné de conducir. O accidente provocou o corte de tráfico no lugar. O Concello de Viladecruces alertou esta semana dun calote que se produciu estes días nos comercios dese Concello pontevedrés. Alguén se facía pasar por membro do consistorio para solicitar unha axuda económica para unha publicación editorial pola Feira da Castaña. Varios comerciantes de Viladecruces recibiron esta semana unha chamada solicitando cartos en nome do Concello para unha revista que se ia facer este ano con motivo da celebración da Feira da Castaña. Unha chamada extraña que fixo levantar sospeitas sobre un calote, xa que nunca se fixera algo así. Chamaron por teléfono dicindo que chamaban para facer o libro da Festa da Castaña. E chamamos a atención porque esa festa é unha festa que organiza o Concello e non se sabía nada. Entón, eu no momento colgueille, non lle colguei, dixenlle que tiñamos xente que se podía chamar máis tarde e mandei un WhatsApp ao grupo que temos dos comerciantes e aí xa falaron, dixeron máis xente que lle chamaran. E despois chamei ao concejal para cerciorarnos se era certo ou non, e dixo que deso non había nada. O Concello rapidamente tomou medidas e pouco despois desmentía a información entre a veciñanza a través da súa páxina web e dos seus perfís nas redes sociais. A feria faise, pero nunca se pidou nada, no cual o Concello non pide nada a isto. Que pasa con isto? Que, pois o que se quere aproveitar, sabemos sempre que, que hai xente que se dedica un pouco a isto, timadores sobre toda a vida, non? Entón, encontramos que esta xente chama, e, pois se non está informada, e non sabe absolutamente nada, entón, din que hai unha festa, que hai que colaborar con esa festa, entón, pois a xente pode picar. Non haberá publicación ninguna sobre ela, pero a Feira da Castaña terá lugar o vindeiro martes, día 4 de novembro, nesta praza do Concello. Nela, como cada ano, e van xa 23, terá lugar o tradicional magosto popular coa degustación de castañas e viño do país. Como noutras cidades do país, en Lugo hai unha serie de cruzamentos que resultan perigosos tanto para os vehículos como para os peóns. Trátase de puntos negros para os que os usuarios reclaman solucións que poden pasar pola instalación de semáforos ou a construción de rotondas. O principal cruzamento da céntrica Rúa San Roque é un dos maiores puntos negros pro tráfico na cidade de Lugo.
Trátase dunha intersección onde se registraron varios atropelos graves nos últimos anos, ademais de colisións entre vehículos. Si sales de aquí é un peligro porque hai coches aparcados aí na mesma esquina, sobre todo os peatóns, porque teñen os coches encima prácticamente, están aparcados os coches pegados encima do paso de peatóns. E nos coches pasa o mesmo. Os conductores non se dan conta de que nes veñen por todos os lados, entón, entre que non se dan conta os peóns e os coches, é un estropicio todo. É perigoso porque suben de aí, veñen os de aquí e pode cruzar xente aquí, entón xuntámonos todos no medio. Outro cruzamento perigoso é o que está situado no medio do barrio da Cheda. Neste caso, denuncian que son habituais os sustos debido á falta de visibilidade e, ao igual que noutros puntos conflitivos, demandan a instalación de semáforos. Un semáforo debiera de haber, porque tanto aquí como hacia arriba es bastante peligroso todo. Deberían de poñer semáforos polo menos nesta zona para que se percataran os coches e non foran tan lanzados. Outra posible solución pasa pola construción de rotondas. De feito, dende a área de mobilidade do Concello de Lugo están proxectadas varias en distintos puntos da cidade. É o caso do cruzamento da Rolda de Fingoi con Afonso X, onde xa están a traballar nunha mellora que permitirá a retirada dos semáforos. Eu penso que as rotondas que son necesarias, sobre todo que sean amplias e que teñan visibilidade. Unha rotonda xa rematada que permitiu reducir sensiblemente a sinistralidade foi a construída na Rúa Santo Eufrasio. Un dos atractivos turísticos do Concello de Oleiros ten o seu acceso en mal estado. Trátase da pasarela de Santa Cruz. É a lámina metálica que se desprendeu desta estructura o venres pasado e que o pouco caeu sobre o areal. O ferro que hai por abaixo cae. Aquí, venimos do Ceida e facemos recollidas de praia con coles e tal, encontrarse moitos trozos de ferro da ponte. E a calqueira día imos traballar e caemos para baixo. É só un exemplo que dá conta do mal estado de conservación en que se atopa esta pasarela que conecta por riba do mar terra firme co Castelo de Santa Cruz. O mar ten moita forza e non se ve, cando se ve, xa é tarde. Está aquí batendo o mar todos os días, a marea que sube e que baixa, e, o deterioro é normal, non é que sexa unha chapuza nin nada, que a pasarela está ben feita, pero, non hai burato como tal, non vas meter un pé por aí, pero sí que ves algunha tabla solta, que está un pouco comida polos lados e así. Resbalar non resbala, pero, xa era o último que lle faltaba. Se ve mellor por abaixo, mediosidade. O que eu penso que pode estar máis peligroso son os asentamentos onde está apoiado a propia ponte. Pero, eso sí, o que é o piso, as madeiras, xa están algunhas podridas e tal, é un serio risco. Un acceso pionil que cumpriu xa as súas bodas de prata e no que poucas intervencións se fixeron desde a súa inauguración. Si algunha reparación ten, porque se ve que cambiaron tal, pero necesita máis. Non está para caer xa mesmo, pero así que hai tablones sueltos e así pode ser unha boa forma de empezar a arreglar un pouco o asunto, porque non hai que esperar a que caiga enteiro. Desde o Concello de Oleiros aseguran que levan máis de 2 anos reclamando a necesidade de renovar esta pasarela. Explican que, malia que o Ministerio de Transición Ecolóxica aceptou as súas solicitudes e está a realizar os trámites previos á obra, urxe acelerar o proceso por cuestións de seguridade. 1 de novembro, Día de Todos os Santos, hoxe o día no que se realiza o tradicional ritual de levar flores aos cemiterios e lembranza dos ausentes. Foron moitas as familias que durante a semana xa se achegaron ás tumbas dos seres queridos para deixalas limpas e cheas de flores, para que mañá, Día de Defuntos, lozan axeitadamente. Hoxe, Día de Todos os Santos, son moitos os que van a raxar as tumbas, pero tamén se achegan moitas persoas para vixiar que todo quede correctamente no último momento. Dende a flor máis humilde, os ramos máis opulentos no Día de Santos non son unha simple decoración, é un ritual solemne e profundamente arraigado. De momento hai bastante xente. Ayer, como estuvo chovendo, a xente máis ben virá hoxe, porque hoxe está máis mellor día. Eu normalmente gusto má caza, eu xe día de caza, pero como ela ten aquí seus pais, pois
Vimos todos os anos aquí. E hoxe é un día especial para os difuntos, ven toda a familia, se veñen, bueno, xa se ve que bonito está o cementerio, é un día especial. Pois precisamente o sector das florerías vive estes días a súa campaña principal do ano. Levan semanas preparándose para a gran venda que embelece os cemiterios do país. En Vilagarcía, o Mercado das Flores saiu á rúa esta semana. Que ambiente se viviu neste último día, Demetrio Morenza? Si remata tamén este Mercado das Flores daqui de Vilagarcía. Hoxe foi unha xornada final de remate, porque a importante e a grande foi onte cando moita xente aproveitaba esa xornada para coller esas flores, ramos de todo tipo de variedades, de todo tipo de cores e con un sentimento único por esas persoas que están hoxe nos cementerios e as que queremos recordar dun xeito especial. Día grande hoxe, como dicíamos, onde os protagonismos é para estas flores, un ano máis os crisantemos e as rosas son as que mandan, e para ese sentimento de lembranza dos nosos seres queridos. Foi moi ben, a verdade, a campaña foi bastante boa e nada, agora xa é o outlet, como digo eu, o último, os restiños que quedan e o que queira vir a aproveitar, pois hai un pouquiño de todo aínda e nada, os preciños un pouquiño máis reducidos que os outros días porque xa é o final. Para min este ano mellor que o ano pasado. Si, quedoume menos mercancía e vendín máis. Son das que poño a flor todo o ano. Eu non é día especial, si, un día especial poslle unha flor distinta, pero todo o ano. E outra das citas que moitos non queren perder cada 1 de novembro é a Feira de Santos de Monterroso, coñecida como a Feira das Feiras. Este ano, cunha novidade con respecto a outras edicións, non houbo Feira de Gando. Paula Cantelar. Efectivamente, é que a Xunta de Galicia ven recentemente de prohibir as feiras de gando precisamente polo brote de dermatose nodular que hai na comunidade catalana. Pero aquí, como ven as miñas costas, isto non botou para atrás aos que cada ano repiten con esta Feira de Santos, unha feira que, por certo, festa de interese turístico de Galicia, que é unha das máis antigas da nosa comunidade, ten máis de 800 anos de historia e aquí cada ano mistúranse máis de 1000 de postos que mesturan a modernidade tamén coa artesanía e a gastronomía. Eu penso que vai a millor, porque é un mogollón de xente, axuda moito ao pueblo e todo eso. Estamos moi contentos. Pois chourizos, queixo, un pouco de mel, hai que facer un pouco de acopio para o inverno. Isto é desbordante, vamos. Isto é, bueno, moitísima xente. E vexo que todo é produto daqui, produto gallego, de León, e todo é, bueno, caseiro. Eu creo que é precisamente unha mostra de toda a potencialidade que temos no rural e ver aquí pois todos estes produtos pois é un gusto, verdade? En Rianxo esta mañá alguén se ergueu moito máis rico. Un boleto da Euromillón resultou premiado onte cun 1 millón de euros. Selouse da Administración de Lotería da Rúa do Medio. Por suposto, polo de agora non trascendeu a identidade do afortunado co millón. E na vila dubidan de que se saiba nalgún momento. Máis cousas, as zonas produtoras de castaña xa están de cheo na recollida, pero este outono non ven tan xeneroso. No leste de Ourense esperan ter unha colleita máis reducida de ata o 50% nalgunhas zonas. En parte, a consecuencia dos incendios e tamén porque a seca fai que as castañas sexan máis pequenas. Celsa e o seu home recolleron o ano pasado ao redor de 5.000 kilos de castañas na zona máis alta de Vilar de Bos. Xa non foi unha boa campaña, pero este ano as previsións aínda son peores. Pois o principal problema é que este ano son moi pequenas. Ya a produción, como o tempo non axudou, moi mala. Hai zonas que ainda parece que se mantuvo, pero hai outras zonas que solo son, aquí chamámoslle florecas. Nas zonas máis secas agardan recoller a metade que outros anos, ademais do tempo, tamén lles afectou a avispiña. Isto comeulle todo detrás, e só quedou o xuriciño aí adiante. E non é que o castaño estía morrendo, ni moito menos. É a vespilla que lle está comendo todo. Primeiro atacounos a vespilla, xa se ve aí que están todos casi sin folla atrás, e logo despois a sequía. Pois ainda foi o que máis, porque a castaña quedou pequena, non desarrollou ben, porque, claro, falle falta agua, non choveu. Fun xa un par de veces alá e non me agacho. Van quedar ali que as coman os jabalís.
porque son moi pequenas. O castiñeiro non é destas temperaturas tan altas. E aquí tuvemos a suerte, gracias a Dios, de que non houve incendios nesta zona. Pero sí noutros puntos do concello estimase que entre 10 e 12 hectáreas de castiñeiros arderon en Vilar de Bos. Entre un 10 e un 15% sí que temos de baixa a conta dos incendios. Logo, sumamos o sanitario, sumamos a falta de agua, vamos a un 50, un 60% de baixa nesta zona. Outras compensan un pouco. Nas zonas afectadas polos lumes tardarán tempo en recuperar a produción. Os 15 e 20 anos empezan realmente a ser productivos. Era o que tiñan estes castiñeiros que arderon, avíos entre 15 e 40, 50 anos que estaban en fase productora. Unha situación que afecta a boa parte do Oriente Ourensán. Haberá que agardar, din a que avance a campaña para ter datos concretos, pero dende a IXP Castaña de Galicia temen que a colleita non chegue nin os 10 millóns de kilos do ano pasado. Pero as colledes moi fácil. Os expertos alertan de elevada presenza de avespas velutinas no outono na época de ceba das raíñas para a reproducción. Despois dos múltiples ataques deste insecto en Galicia, con 3 falecidos en 12 días, recomendan non facer rozas ata decembro, sen levar traxe de protección e extremar as precaucións nas actividades no medio natural, como a caza ou o sendeirismo. A vespa asiática ten o pico de actividade no outono, cando o niño secundario é máis grande e a colonia está poboada por milleiros de obreiras recolectando alimento para as novas raíñas e abázcaros, xa que logo aumentan as probabilidades de atoparmos cun niño e compre extremar as precaucións. Apretamos, vedes esta grasa? Isto é co que invernarían, vale? Entón, claro, hai tantas obreiras porque teñen que facer isto, cebar aos tánganos e as reinas, vale? E, bueno, a xente ten que ter cuidado, teñen que facer os desbroces gordos desde decembro a febreiro, porque elas xa non están, porque morren co frío, as obreiras, vale? E, claro, a xente que sea profesional e teña que facelo igual primavera-verán, pois ten que utilizar traxes deste tipo, vale? Que son preparados para que non che podan picar. Levamos 15 anos de invasión de velutinas en Galicia e hai maior proliferación. Os cazadores recoñecen que é un problema cotián cando saen ao monte. Cando vas polo monte, pois vas pensando no teu ocio, na túa actividade, non pensas nunca porque nós metémonos polo medio das silvas e polo medio do monte. Pero non vas pensando nunca neso. Especialmente perigosa é a presenza de niños no chan, onde podemos pisalos, como lle pasou o cazador falecido en Cospeito o pasado domingo. Estou quitando moitos en plantas de millo, o sea, unha planta de millo e no medio un nido de 1 metro de altura, e despois no medio das silveiras, dos tosais. Hai probas médicas para saber se somos alérxicos ao veleno das velutinas, pero que hai vacina. Moi importante é non esquecer levar con nosa medicación. Leva un inyector de adrenalina, vale, por se entras en shock anafilático, e leva un antihistamínico moi potente para reducir digamos que os efectos do veneno. Nas actividades na natureza compre vixiar a elevada presenza de vespas que indiquen a proximidade dun niño, afastarmos e chamar o 012 para que os técnicos acodan a eliminalo. No Ribeiro continúa funcionando un cine pequeno, dos de sempre. Non abre todos os días e ás veces só hai 2 persoas na sala. Con todo, o seu maior inimigo non son os cines comerciais, son as plataformas de internet. Ernesto e o seu cine de Leiro son hoxe os protagonistas da nosa película. Porque papá non ha vuelto toda... Pois isto abriuse en 1983. Estuvo prácticamente aberto todo este tempo, só houve un paréntese aí de 2 anos. E dende entón segue proxectando películas e estreas para todos os públicos nesta sala con capacidade para unhas 123 persoas. Eu ter só unha sala é un pouco complicado, porque ao mellor unha semana pasas un estreno, está funcionando ben esa película, pero logo a semana seguinte hai outra e xa hai que retirar esa. A súa sala colgou o cartel de completo coa estrea de Avatar, xa que foi o primeiro cine de todo Ourense en instalar tecnoloxía 3D. Con todo, hai días onde só asiste 1 ou 2 persoas. Non é rentable, pero bueno, incluso hai veces que digo, mira, casi che regalo
unha invitación para outro día e non poño a película, porque entre que teño que dar a mitad ou algo máis á distribuidora. O maior inimigo destas salas son as novas plataformas audiovisuais. Se unha película estrenase no cine e ao mellor se cada cabo dun mes ou así xa están nas plataformas, entonces a xente ao mellor prefiere verlas na casa. Cada vez menos persoas van ao cine e moito menos no rural, o futuro destas salas non está garantido. Que aproveiten entre os baixos, porque ao mellor se cadra, logo se cerra e logo dirán, pois agora non hai un cine ou un dir ou tal. Creo que se deben aproveitar as cousas que temos e valoralas, claro. Unha vez máis, dende os servizos informativos desta casa, da Televisión de Galicia, temos que darlle as grazas por escollernos. Concretamente, este programa, o Galicia Noticias, conseguiu onte unha media de audiencia do 20,5%, sendo a opción principal de entre todas as cadeas na súa hora de emisión. Así que, de novo, grazas por escollernos. Tras a última sesión do xuízo polo crime de Coia, a Fiscalía mantén... E esperamos que o sigan facendo. Rematamos. Queden agora con Ana Celia Vázquez e a información do tempo. Pois comezamos este mes de novembro con precipitación, as chuvias que van quedar ben reducidas durante as vindeiras horas, sobre todo a provincia da Coruña, irán alternando tamén, é certo, con momentos de claro. Esa é a entrada do mes despois dunha noite de Samaín na que mandou a precipitación. Acumulacións importantes, estivemos en aviso incluso por chuvia. Boa parte da provincia de Pontevedra foi a que rexistrou eses valores máis elevados, por riba dos 60 litros por metro cadrado en 12 horas. O valor máis elevado en Oia, sobre todo esta madrugada, chegando a eses 90 litros, e sumamos os que caeron pola mañá, incluso os 100 litros. E aí temos pois o contrapunto na Mariña, onde as acumulacións nas últimas horas apenas superaron os 3 litros acumulados, e que vexan como durante a madrugada e xa esta mañanciña as precipitacións quedaron moi anecdóticas na comunidade, e a última hora da mañá, en torno ás 10, aí quedaban tan só na Serra do Suído, e entrando fíxense no litoral, que son esas próximas precipitacións que nos tocarán durante esta tarde. Unha tarde, como lles digo, con chuvia, grande apertura de claros, provincia de Ourense, sur da provincia de Lugo, na Ribeira Sacra e tamén nesas comarcas de Quiroga ou de Pedrafita, na área da montaña de Lugo. Circulación de oeste, que será que se encargue de traer esas precipitacións, e temperaturas máximas, aí temos eses 20 graus na Coruña, a ver se damos chegado de temperaturas, que en xeral nas Rías Baixas aí ven como referencia pois Outomaior con 18 graus, subindo tamén por todo son o Corcubión nesa liña do litoral. Ese sería o valor medio, e vemos como, segundo imos para o interior, as temperaturas baixan un chisco, sobre todo no interior da Coruña e no interior da provincia de Lugo, 16 en Ordes, 14 en Guitiriz, pero na provincia de Ourense xa topamos os 18 en Beade, no Ribeiro, 17 en Vilamartín, na área da Fonsagrada, e sempre as temperaturas máis baixas pois na área da montaña, subindo lixeiramente deses 10 graus de máxima. Vemos o que vai ir pasando segundo vai evolucionando a semana. Comezamos na xornada de mañá con esa influencia anticiclónica, pero ollo porque temos polo norte pasando a cola desa fronte fría que deixará, como lles digo, máis precipitación na provincia da Coruña, e xa vai a ser a tónica nas vindeiras 24 horas. O anticiclón vai se ir movendo cara ao leste, vai se posicionar dun xeito bastante estacionario sobre a península primeiro, sobre o Mediterráneo despois, o tempo que vai deixar o co para que se vayan achegando as baixas que se moven polo Atlántico. Pero, como lles digo, vai quedar aí bastante estacionario durante os vindeiros días, así que tocaríanos algo de precipitación na xornada do martes, pero moi pouquiña cousa, e de novo, pois nesa parte máis oeste da comunidade, sobre todo a provincia da Coruña, descendendo tamén se cadra a ría de Vilagarcía. E aí fíxense como non vai dar entrado, iso é o que dio o modelo a estas alturas, pero xa saben que temos que estar moi pendentes, porque por pouco que se desprace o anticiclón, por pouca forza que gañe ese vento asociado, que por certo vai vir con rachas fortes desa baixa, pois dará entrado logo esa precipitación para a xornada do martes un poquinho máis adentro, tanto nas provincias da Coruña como na provincia de Pontevedra. E vemos agora como vai ser esa evolución que lles conto grazas aos nosos mapas. Teremos a xornada de mañá pois marcada por esa precipitación aí traída por o sudoeste o litoral da provincia da Coruña, e moita nube, tanto pola mañá como pola tarde. As máximas lixeiramente en ascenso, e algo de humidade e chuvia moi fina que quedarán paradas nesas comarcas de Santiago, Ordes e de aí cara á costa, descendendo tamén probablemente a ría da Arousa. E polo demais,
bastante nebulosidade, unha nebulosidade que na xornada do luns aínda quedará parada, sobre todo ao longo do día, vai quedar ben centrada na área da Costa da Morte, Ría de Muros, Noia, a área do Barbanza e no resto da comunidade. Como ven, pois abriremos con esas néboas matinais e polo demais pois xa con esa influencia máis evidente do anticiclón. E aí veremos o luns que con todo ese vento forte vai se encargar de traer esas nubes que de novo van volver quedar pegadas á provincia da Coruña, sobre todo esas comarcas costeiras, e con grande apertura de claros, sobre todo na zona do interior. E aí veremos o martes pendentes logo dese vento forte que vai traer esa precipitación, como lles contaba, hai un anaco, con ese contraste das zonas do interior, moita nube pero sen chuvia, e veríamos como na xornada do martes continuaría pola tarde achegándose esa baixa, pero sen dar entrado, algo moi pouco si na provincia de Pontevedra, con ese vento forte de circulación de sur e moita nebulosidade. Ata aquí quedaríamos con esa precipitación. En todo caso, acórdense que hoxe, por exemplo, en Ourense pola tarde terán claros importantes. Quedan xa co telexornal.